8:01 da tarde, aquí seguimos no Club de Esgrima de Vigo El Olivo porque xa estamos coa que probablemente vai a ser a única representante da esgrima española nos próximos Xogos Paraolímpicos de París. Judith Rodríguez, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Judith, digo probablemente porque todo isto vaise confirmar este venres, non? Sí, quedan poucos días, pero todo apunta ben, pero imos ver, Tocamos madeira, pero todos os cálculos feitos dan a Judith como a única representante da esgrima nestes Xogos Paralímpicos. Judith, ti és un amante da esgrima desde moi cativa, desde os 8 anos, máis ou menos, non? Pero no 2018, pois pasou unha cousa que fixo que cambiaras un pouquiño o xeito de practicar esta esgrima. Contanos un pouquiño esa historia. Sí, eu dende os 8 anos practicaba esgrima e empecé, pois, como os nenos que están aquí, enamoreime da esgrima co meu maestro e empecé a competir e cando pois cheguei a un nivel máis profesional na selección española de esgrima da pé, co meu equipo, campeonatos de España e todo isto, pois viñamos dun campeonato de España no 2018 e por desgracia tivemos un accidente de tráfico e eu, pois, como eu digo, podía perder a vida e perdi unha perna. Entón, pois, a vida fíxome así e tiña que construir unha nova. A nova non podía ser sen esgrima, polo tanto, co paso do tempo dime conta que non podía vivir sen a esgrima e empecé en esgrima en cadeira de rodas. Agora... Canto tardaches? Porque imagino que foi un proceso, non, Judith? Desde que tes o accidente ata que decides volver a practicar este deporte. Sí, a cousa é que ao principio, cando tive un accidente, eu non quería saber nada de esgrima en cadeira porque eu pensaba, se non podo facer a esgrima que facía antes, non quero. Eu quero co meu equipo, como eu facía antes, todo igual. E te das conta que non se pode. Cando ti pasa un tempo e asimilas o que te está pasando e pensas, imos pensar nas cousas que si podes facer e non nas que non podes facer. Ese é un cambio que fai a túa mente e dixen, podo facer moitas cousas e unha delas é esgrima en cadeira, porque non vou probar? E viñen aquí co meu maestro, pusimos 2 cadeiras normais e probamos. Nestas cadeiras nas que estamos... E eu dixen, eu quero isto. Que son os Ferraris da esgrima, non? É unha pasada estas cadeiras e desde aquel cambio de chip ata hoxe, ás portas dunha Paraolimpiada que imagino que para ti será todo un fito, non? Sí, para mí, a verdade, eu creo que como todo deportista que ama o deporte que dedicas a isto, pois ir a uns Xogos Olímpicos ou uns Xogos Paralímpicos, que é o mesmo, é como unha meta que ti queres alcanzar. Está claro que o proceso no que ti preparas uns Xogos Paralímpicos, unha clasificación, ti te esforzas o 100%. Logo, se o logras ou non, hai máis cousas que hai nisto, pero con moito esforzo e moito traballo, agora pois a ilusión de poder acudir a eses xogos e de poder tamén dar unha visión da esgrima en cadeira de rodas e pois tamén que unha galega vai ali e diga, eu sou unha galega que fun aos Xogos Paralímpicos. E ver a Judith en acción e nós estamos aquí con Manolo Mariño, que é o mestre que axuda a Judith e a outros moitos tiradores a chegar aos seus obxectivos. Moi boas tardes, Manolo. Buenas tardes, como estáis? Manolo, o primeiro do que quero falar é desta escola, porque moi poucos galegos, eu son un deles, coñecía a existencia desta escola de esgrima que é referencia a nivel nacional, e xa non quero dicir mundial, pero case tamén. Bueno, llevamos 20 años trabajando, 22 me parece, o 24. Y bueno, vamos teniendo éxito, vamos sacando gente, somos conocidos a nivel nacional, tenemos tiradores internacionales que son fuertes y tenemos a Judith, que es algo más que una promesa ya, es una gran tiradora. Judith é un orgullo para todos os galegos e galegas e supoño que para ti tamén é supoño que un desafío, non? Un pouco pois algo o que adaptarse, porque ti comezaches tamén a ser mestre de esgrima en cadeira de rodas cando Judith volveu do seu accidente, non? Judith volvió a la esgrima desde su fase previa en esgrima a pie, con mucho éxito, por cierto. Porque xa era unha campeona antes de ter o accidente. Sí, ya había sido campeona de España varias veces y venía de esa mañana a ser subcampeona de España absoluta. Y ahora, bueno, pues hubo que adaptarse a las circunstancias, aprender una nueva modalidad y disfrutar de ella. Y disfrutando de ella estamos donde estamos. Manolo, o venres, toquemos madeira, pero o venres tense que confirmar
que Judith estará neses Xogos Paralímpicos de París e non sei o que significaría para vos como escola e tamén pois como deportistas que isto se fixera realidade. Para mí un orgullo enorme, un fin de un ciclo de trabajo con Judith y un principio de otro ciclo, que es la siguiente Olimpiada, la que está en Los Ángeles. Para ella, pues la culminación de un sacrificio y una fuerza de voluntad descomunal que debe valer de ejemplo para todos los demás. Por moitísimas grazas por abrirnos as portas da vosa escola, Manolo. E eu quero despedir aquí por trás de Judith mentres ela adestra, porque eu estou seguro que este venres confirmaremos que esta muller, Judith Rodríguez, nos representará a todos, Judith, nas próximas Paralimpiadas. Moitísima sorte. Moitas grazas.